riqueza enerxética e a oportunidade que supón isto para mudar de modelo. Temos de ponentes a Fernando da CIGA, secretario de Enerxía da CIGA, a Fins, secretario executivo de ADEGA, a Pablo, presidente da cooperativa Nosa Enerxía, Noa Presas, deputada no Parlamento Galego e portavoz na Comisión de Enerxía e Industria do Parlamento, tamén que ten esa bastante inclida. Vamos a dar comezo a esta charla con unha exposición de 5 minutos por cada ponente e despois daremos turno á rolda de preguntas para facer isto o máis dinámico posible. Deixo de falar xa que pouco podo máis aportar que o que digan eles. Comezo por Fernando, pasará a falar Pablo, continuará Fins de ADEGA e rematará Noa. Ben, boa tarde, moitas grazas ao BNG por termos convidado a esta mesa redonda. Dende a Federación de Industria da CIGA, en que logo creo que empece máis o debate que se pode dar, dous apuntamentos moi breves para deixar tempo para o debate. Nós impulsamos unha iniciativa legislativa popular o ano pasado por estas datas, recollemos as 4.000 sinaturas e foi a debate no Parlamento Galego e foi tomada en consideración polo pleno, por unanimidade de todas as forzas políticas no Parlamento Galego. Ben é certo que desde esa data xa pasou un ano, o Parlamento non fixo nada por desenvolverlo, está ali parada a XLP. XLP ten varios apuntamentos ao respecto da enerxía, pero ten dous piares fundamentais. Un é a demanda dunha tarifa eléctrica galega, que moitas veces, cando este concepto se traslada socialmente, fundamentase casi exclusivamente en que Galicia é excedentaria en enerxía eléctrica. E isto é certo, Galicia é excedentaria non en materia prima, pero sí na xeración de enerxía eléctrica. Galicia é abertamente excedentaria, depende do ano climático, que haxa máis auga, máis vento, depende de varias variables, pero ano tras ano podemos estar por enriba do 30% do que se produce en Galicia exportase. E iso considerando que en Galicia hai un cliente concreto que é un tremendísimo consumidor, é unha empresa electrointensiva que é Alcoa, só consume o 20% do que se consume en Galicia. Un de cada 5 kW que se consume en Galicia é Alcoa. Pero ainda ten ese cliente que é esa empresa que é moi especial no consumo enerxético. Galicia é exportadora, pero cando pedimos a tarifa eléctrica galega non é exclusivamente por ser exportadores, senón porque hai moito descoñecemento social de como funciona, de que se paga cando pagamos, valga a redundancia, un recibo eléctrico. A tarifa eléctrica, os recibos eléctricos teñen cuestións de solidaridade interterritorial. Nós pagamos, seguimos pagando ano tras ano, o sobrecusto da produción de electricidade extrapeninsular. Canarias, Baleares, as colonias de Ceuta e Melilla, que supón un ano normal en torno a 1.800 millóns de euros. Iso paga, somos solidarios con outros territorios porque ali, por ser illas, é moito máis caro producir que na península, entón solidariamente pagamos ese sobrecosto. Pagamos tamén axudas ao carbón as comarcas españolas que teñen carbón, non para Galicia, que pagamos na tarifa. Pagamos tecnoloxías que se instalaron, pero que non producen ou apenas producen. Pagamos ciclos de gas, que ainda que non estén funcionando, páganse. Pagamos, que é tamén paradigmático, pagamos durante moitos anos, a moratoria nuclear, 5 grupos nucleares que nunca chegaron a facerse, pero que non se chegaron a facer, non que decir non se pagaron. Estiveron pagando ao longo dos anos, non chegaron a facerse, consecuentemente non produciron, pero pagamos ao longo dos anos 5.700 millóns de euros. Entón, nós pagamos moitas cousas cando pagamos o recibo. Se somos excedentarios, a Galicia non hai nenhuma compensación e, ademais, agora hai unha normativa que permite, xa se puxo, é novedosa, xa se puxo en vigor en xaneiro deste ano, que se creen suplementos territoriais de tarifa naquelas comunidades autónomas que teñen impostos propios á xeración eléctrica. Na Galicia temos 3 impostos propios na comunidade autónoma, que é a ecotaxa, o canon hidráulico e o canon eólico. O que di esta normativa que a partir de agora se poderán crear suplementos territoriais para recaudar no conxunto da comunidade autónoma o mesmo que recauda a Xunta por estes conceptos. Quero dicir, con estes conceptos non se poden poñer na actividade eléctrica, pensemos en Madrid que apenas produce hiperdeficitaria,
que ali non haxe nenhum imposto eléctrico autonómico. Isto quer dicir que de levarse a cabo esta normativa que xa está levando a cabo en 4 comunidades autónomas e que vai seguir ampliándose ao conxunto do territorio do Estado, en Galicia pagaremos máis a luz que en Madrid, que non producen, é só consumen. Neso fundamentamos a tarifa de galega. E segundo apuntamento, moi rápido, o de pobreza enerxética. Sei que un tema de debate tamén leo nos medios de comunicación e nas redes sociais que pobreza enerxética é pobreza, certo? Certo. Tamén é certo que o concepto de pobreza enerxética é un concepto intuitivo, coloquial, non está definido. O que facemos en SLP é definir que é pobreza enerxética. Tampouco é que a CIGA o saque a chou porque sí, senón collímoslo de legislación inglesa e mesmo de legislación catalana que logo foi o constitucional tirou na baixo. Pero nós definimos que é pobreza enerxética. Para nós, pobreza enerxética é aquela unidade familiar que destina ao mes máis do 10% dos ingresos en gastos enerxéticos e non consigue manter a súa casa entre 18 e 21 grados. Eso nós damos unha definición concreta de pobreza enerxética e dicimos que a solución é que pague a administración pública eses recibos da luz, o do gas. E nós collémoslo de outras legislacións, porque queremos pasar do concepto intuitivo, do concepto do bono social, do ticket social, do concepto caritativo a un concepto de dereito. Para a nosa enerxía debe ser un dereito, é un ben de primeira necesidade e así entendemos e así o trasladamos na ILP. Quedo aquí por non espallar máis, deixar os compañeros que falen e pendiente das preguntas que nos poden facer. Grazas. Hola, boa noite. Agradecer primeiro a Venega de Ourense por convidar a nosa enerxía a ter aquí un espazo para poder falar deste proxecto. Vou ser breve, vou deixarvos varias ideas para a reflexión e posterior debate, non? Non sei se moito de vos coñecedes o proxecto da nosa enerxía. Para iso, agora xa temos punto de información aquí en Ourense, no local da Gagueira, e xa temos casi aí, podemos decir casi con seguridade, Antolín como punto de atención e referencia para o tema da nosa enerxía aquí en Ourense. Entón, despois do debate podemos un pouco, se tedes algunha quenda de preguntas ou información xa podedes referirvos a él. A cooperativa nosa enerxía o que intenta facer, xa o di, cooperativa enerxética, é que a cidadanía sexa copropietaria da súa propia compañía enerxética. É dicir, deixar de ser cidadáns, estar atados ao oligopolio enerxético, que é unha atadura dobre, porque o oligopolio enerxético tamén controla o poder político, é sermos, digamos, os protagonistas, digamos, das nosas decisións enerxéticas, non? O gran objetivo que ten a cooperativa en sí é buscar a democratización da enerxía, soberanía enerxética e apostar por un novo modelo enerxético basado en enerxía renovable e todo eso que se traduce é que o controlar, digamos, todo o asunto enerxético, pois podamos mirar máis polos intereses que nos benefician, como o tema de conseguir poder aforar máis. Moi ben plantexaba Fernando, pois vivimos nun país que para nada é pobre en canto recursos enerxéticos, senón todo o contrario, bastante rico, pois podemos sacar, digamos, aí moita enerxía e que por cuestións normativas de outra índole somos vítimas, non máis ben que digamos, protagonistas. Para deixar tempo o debate, vou dicir unha pincelada máis da cooperativa. A cooperativa é unha cooperativa de usuarios e consumidores, traballa sen ánimo de lucro, e o que se verteba son 3 pilares, que sería un pilar primeiro que sería a comercialización, todos aqueles ou aquelas que desesedes ter luz de procedente de fonte renovable, pois poderlo conseguir. Outro segundo pilar importante sería o tema de proxectos de xeración, facer proxectos de xeración enerxética xa sexa na vivenda dos socios con paneis fotovoltaicos ou proxectos de maior envergadura. Todo iso dentro, digamos, dun contexto onde axudar a estimular o tecido autóctono da industria renovable. Temos aquí un claro exemplo do que foi Tesolar, o que puido ser, non? Digamos,
neste ambiente de crise que temos aquí en Galicia, pois podemos sumarnos a unha industria tecnolóxica que podría, digamos, ser unha solución, non? Dentro desta crise que temos. Ese terceiro pilar que estamos traballando, o máis significativo da cooperativa enerxética, é a acción social e verde. A cooperativa o que intenta tamén é un pouco cooperar en proxectos da área ecolóxica, medioambiental. Estes días tivemos unha boa noticia precisamente coa plataforma da Fraga de Cataxós, que saiu unha sentencia favorable aos intereses da Fraga, e, bueno, dende a cooperativa estivemos apoiando, sempre un logro e unha satisfacción conseguilo, non? Pero existen máis digamos, problemas que a cooperativa quere traballar nese eido social. Evidentemente tamén o da pobreza enerxética. Nese sentido, dentro da cooperativa o abordamos dunha maneira de que un socio que é copropietario nunca lle vamos a ir a cortar a luz así directamente, é dicir, temos socios que a veces teñen problemas para pagar a luz, e o que miramos son mecanismos onde non se lle poda facer dano, tipo fraccionamento da factura ou ao mellor deixar ese mes, nunca cortar en inverno. Despois, dentro da política tarifaria, o trimestre pasado, por exemplo, reducimos bastante o tema da tarifa da luz en contra, digamos, das condicións do mercado enerxético, precisamente por iso, dicir, no inverno vai frío e non nos vamos a lucrar, digamos, co tema de que, como vai frío, vamos a subir o tema da luz para conseguir máis recursos, non? Son ideas e propostas que se están a traballar desde a cooperativa precisamente por iso, para conseguir a democratización, soberanía enerxética, apostar por un novo modelo enerxético. Gracias. Moi ben. Boas tardes a todos e a todas. Eu son Cin Silvestre, secretario executivo de ADEGA. Agradecer, antes de nada, a Benega de Ourense ternos convidado para dar un pouco a visión ecologista a respecto do problema en xeral da enerxía e da xestión deste recurso. E unha primeira reflexión que quero introducir moi breve, porque é moito máis interesante o que vos nos podedes achegar, é por que esta problemática, neste caso referida ao prezo da enerxía, a unha tarifa eléctrica galega, unha certa discriminación da nosa nación a respecto de outras que non son produtoras, son netamente consumidoras, e que detrás ten unha forte componente ambiental. Porque xurde agora? Pois xurde efectivamente polo prezo. Con moitas cuestións ambientais póñense de actualidade e interesa na sociedade cando se tocan o peto. Pero a Adega dicía exactamente o mesmo que vou dicir agora en moi poucos minutos, cando o prezo do megavatio estaba a 20 euros, que agora que está a 100, o mesmo. Que é o que viñamos dicindo? Probablemente todos xa o coñece, xa tedes escoitado en múltiples ocasións, porque a enerxía e todas as fontes de xeración e as consecuencias da súa produción e do seu consumo centraron e centrarán a actividade ecologista non únicamente a Adega, sino outras moitas organizacións, pero nomeadamente en Galiza xerou unha forte problemática ambiental nos últimos anos, non? E cales son esas coordenadas nas que a Adega fai xirar as súas propostas alrededor da enerxía? Pois está moi claro, son o aforro, a eficiencia, a suficiencia, as renováveis e a alternatividade. Se queredes, logo podemos entrar a falar que significa cada unha desas cuestións. Supoño que algunhas teñen certo carácter ou un coñecemento tedes intuitivo a ese respecto, e todos estes 5 piares teñen que incardinar de 2 xeitos absolutamente fundamentais e complementares, que son a sustentabilidade ambiental e a xustiza social. A Adega é unha asociación que fai ecoloxismo social, non entende que as súas propostas poidan ser desconectadas da realidade social na que estamos. A nosa realidade é Galiza. E, por lo tanto, poñendo como exemplo o desenvolvemento dunha enerxía renovável, que era eólica, do que o noso país foi, xa non é, foi punteiro hai non demasiado tempo, tal e como se fixo ese desenvolvemento non foi xusto socialmente. É dicir, unha asociación ecologista como a Adega non podía apoiar un desenvolvemento, por exemplo, que era da enerxía eólica, tal e como se fixo por arriba, esquecendo a realidade social, socioeconómica e cultural do noso país, por non falar xa evidentemente da cuestión ambiental. Entón, eses son os temas que hai que ter en conta, porque non nos vale calquera proposta. A problemática concreta que engancha
a sociedade é o tema do prezo da enerxía, e o que nos trae aquí, entre outras moitas cousas, é a tarifa, a reclamación cada vez máis importante, con máis voces e máis apoio dunha tarifa eléctrica galega, que a Adega tamén apoia, por certo, pero na nosa última asamblea, que foi en Coruña, unha das nosas propostas de resolución facía hincapié nisto, pero quitando a parte da tarifa, é dicir, o que a Adega propuña directamente era unha enerxía galega, é dicir, que o INEGA, que o Instituto Enerxético de Galiza, fora realmente unha empresa eléctrica pública galega que adicara os seus esforzos a producir, distribuir enerxía no mercado galego con criterios de sustentabilidade ambiental e xustiza social. Que idea tan revolucionaria! Xa chegan os comunistas que queren... Ben, en Franza, a principal compañía eléctrica que xestiona a xeración e a distribución, a Electricité de France, é nun 85% pública. É unha das compañías eléctricas máis potentes de todo o mundo, por lo tanto non estamos aquí facendo apoloxía de ningún tipo de ideoloxía estrana, senón dunha cuestión que para nós é absolutamente perentoria. A enerxía, igual que a auga e outros recursos naturais, teñen que ser de xestión exclusivamente pública, ou cando menos que haxa unha importante participación no sector público para evitar, entre outras cousas, aparte de termos que asumir impactos e non ter os beneficios derivados desses impactos, por exemplo, no tema da xeración e a exportación da nosa enerxía eléctrica, senón tamén para ser xusta socialmente. Por eso, simplemente propuxemos que o INEGA, que nestes momentos está dando subvencións para calderas de biomasa, e que está moi ben, facendo menudeo, que realmente se dedica o que tiña que ser, unha esencia que públicamente xestionar a nosa enerxía, que temos aí ao lado, porque somos un país rico enerxéticamente. Por que non acontece? Por que será moi difícil chegar a ter quer unha tarifa eléctrica galega, quer unha eléctrica galega? Pois porque nestes momentos só a corrupción e as portas giratorias pois manteñen o fraudulento sistema eléctrico, que é absolutamente injusto para a ciudadanía e lesivo para o noso medio ambiente. E, bueno, de entrada xa está ben, moitas grazas. A todas, eu serei breve tamén, porque pese a que me tocara ser a voceira de industria do Parlamento Galego, seguramente sexa a que menos coñecemento ten desta mesa sobre a materia, entón intentarei dar máis esa perspectiva global e política que ten o Bloque Nacionalista Galego sobre isto, e despois poderemos profundizar un pouco máis, non? Nos desde o BNG queremos poñer o foco nesta cuestión, porque entendemos que é fundamental levar este debate a toda a sociedade por dúas cuestións fundamentais, non? Porque se opoñe, por unha banda, esa falacia de que somos un país pobre e dependente fronte á riqueza que temos tamén en materia enerxética, non? Que é unha das cuestións que se pon sobre a mesa cando se pretende dicir que somos un país eminentemente pobre, que non podemos entón exixir maiores cotas de soberanía para decidir sobre as nosas facturas, sobre os nosos recursos e sobre a xestión do noso, non? E por outra parte, por eso que agora, bueno, pues está tan na boca de todo o mundo da pobreza enerxética, se a enerxía é un dereito ou é un privilexio, e todo ese debate, non? E contrapoñer un pouco que nos entendemos que sería o xusto e a reivindicación xusta para que as maiorías sociais, para que toda a clase traballadora teña ese dereito real de acceder á enerxía como un ben de primeira necesidade, que entendemos todos os que estamos na mesa que é así, fronte ao que acontece con un oligopolio que en absoluto é transparente e que cada vez está máis enriquecido, non? Por poñer un dato, mentres se nos intenta crear ese relato de que a crise acabou, de que a crise está superada, de que hai unha recuperación brutal, que todos sabemos que non é para nada así, os datos están sobre a mesa. Recentemente o IGE, que non o BNG, publicou os seus últimos datos sobre o nivel de pobreza e medrara en Galiza en 2 puntos, e dicíase que aproximadamente, ainda que estes datos van con moito atraso, sobre 375.000 fogares no noso país non ingresan un salario mínimo interprofesional ao mes, é dicir, teñen que vivir con menos de 600 euros, en moitos casos, pois máis de unha e de 2 persoas. Esa é unha realidade que nós temos constatada, que desde o poder político se nos di que está superada,
E frente a iso temos a realidade económica das eléctricas, non? Por poñer un dato só sobre a mesa, en pleno tarifazo eléctrico, en plena primeira segunda semana de xaneiro, cando todos coñecimos, incluso por propias palabras do señor Nadal, que ao longo deste ano veríamos incrementado o noso recibo en até 100 euros, non? Pois saían os datos das eléctricas. Este sector tiña recollido xa máis de 1.000 millóns máis, un 131% máis que o período anterior, que o período de 2015, seguíamos o período que acababan de pechar de 2014, non? Pois iso danos unha realidade contraposta, que unha é a que nos quere vender e outra a que hai, non? E todo iso lévanos a unha cuestión importante para este debate, que é que o que opera sobre o mercado eléctrico, o que opera sobre a xestión da enerxía son decisións políticas, non? Falaba fins agora, contrapoñía o modelo de xestión pública fronte ao privado que temos, iso é unha decisión política, non? Que tipo de tarifa temos? Si temos esa tarifa galega ou eléctrica galega, ou temos unha tarifa única, teóricamente única, no marco do Estado, é unha decisión política tamén. De feito, bueno, despois podemos profundizar máis sobre iso, porque non sempre foi así e non é así en todas as partes do Estado, e hai moitos outros países nos que non hai unha tarifa única. E xa dentro de como se computa esa tarifa, de como se calcula e demais, pois tamén sobre aí hai moitas decisións políticas, non? Se un ben de primeira necesidade, porque entón pagamos un IBE dun 21% en lugar de pagar o IPO reducido dun 4%, por exemplo, como se está poñendo sobre a mesa a hora de executar as decisións políticas, non? Pois iso, se non se fai, é porque hai un interese detrás, non? De feito, calculase que o Estado recadou con todo este incremento tarifario destes primeiros meses do ano, que podería seguir recadando alrededor de 294 millóns a maiores, non? É dicir, eso son decisións políticas que non se toman pois porque hai unha compensación por outra vía, non? Entón, a nos parecenos moi importante situar eso na batalla política, porque aínda que nós non teñamos a priori unha capacidade moi directa de intervir sobre iso, entendemos que no fondo sí, non? E que hai batallas aí que nos van dando a razón de que é necesario levar este debate a todos os lados, non? Sobre todo fora dos parlamentos, porque o que facemos aí, desafortunadamente, hai pouca noticia e pouco se sabe fora, non? E temos varios exemplos sobre a mesa, non? En parte que se fale da pobreza enerxética, máis alá do debate de se é enerxética ou se é simplemente pobreza e demais, pois entendemos que xa é un avance, non? Isto é algo que en pleno 2009, 2010, en pleno pico da crise económica, pois que non se escoitaba moito, non? Parecía que era unha anécdota e pouco a pouco foise superando o debate e cada vez está máis na mesa, pensamos que é un dereito e que non é unha situación puntual da que como clase popular nos teñamos que avergonzar, non? Entón, nos entendemos que temos que forzar este tipo de debates, non? E que cuestións como que agora se naturalice sobre a mesa que se debe prohibir as eléctricas e as gasistas e demais cortar o suministro nos meses de inverno, pois que son pequenas victorias que se van conseguindo, non? Entón, queremos poñer este debate sobre a mesa, por iso estamos desenvolvendo este tipo de mesas redondas, por iso insistimos en todos os marcos nos que estamos en poñelo tamén sobre a mesa e en buscar vías alternativas, non? Por iso, coa lentitude que temos todas as organizacións políticas, intentamos que os concellos nos que estamos, pois que pouco a pouco se vayan sumando na medida das posibilidades da xestión complicada das institucións a proxectos como Nosa Enerxía, desenvolver alternativas como, pois, por exemplo, recentemente o Concello de Carnota creou un banco de leña para xente que en situación de vulnerabilidade poida aproveitar ese recurso e demais, non? Pero tamén nos parece importante situar o foco de debate nas altas instancias e onde opera realmente e que todo o que nos podemos ir facendo son pequenas vías de axuda, pero que ao final que hai que forzar outro máis grande. Non me enrollo máis, falaba o compañeiro de Catasós, e só quería poñer un exemplo do grande poder que ten todo este oligopolio enerxético, do que nos esquilman e da necesidade de que nos reivindiquemos para que iso non sexa así, non? Este quedanos un pouco máis
lonxe que Catasós, que está aí ao lado en Lalín, pero tamén durante estas semanas veredes en moi poucos medios que se está falando de Ferroatlántica. Ferroatlántica é unha empresa que está alá lonxe na costa, instalada en Cee Dumbría e que ten, a cambio de estar ali instalada, o beneficio de usar a enerxía que se produce no río Sallas, a través das centrais hidroeléctricas que están aí instaladas, non? Entón, pois podría parecer incluso lóxico. A empresa está usando os nosos recursos naturais a cambio, teóricamente, de xerar uns determinados postos de traballo no territorio, un teórico beneficio e demais, non? Xa sen entrar no pormenor da cuestión, en todo o problema ambiental, en que esa empresa non reinvestiu en innovación, en adaptación a un modelo enerxético diferente no noso país, etcétera, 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 o disparate, o espolio chega ata tal punto que agora o magnate desta empresa decidiu que vai vender as centrais hidroeléctricas, que en teoría son de todos e todas nós, non? Son do pobo galego e en teoría hai un acordo avalado polo marco legal, avalado pola Xunta de Galiza, de que iso non é posible, non? En teoría. Veremos o que pasa de aquí en diante, porque este gran lobby empresarial xa anunciou que vai vender esas centrais e que as vai vender para pagar débeda. Por qué? Porque esas centrais producen moitísimo diñeiro, producen moitísimo beneficio para esa empresa. Poderíamos entrar en máis detalle, pero unha proba máis de que realmente somos un país rico en recursos e que finalmente isto acaba expoliado en mans de 4 ou 5 mans, mentres pois, as persoas, a maioría de nós, pois non ten un beneficio nin na súa factura, nin en que haxa unha aposta de fondo por mudar o modelo enerxético, nin en moitas outras cuestións, non? Nada máis. Hai que estar casando online a momento permanentemente. Se ti acendes unha luz, en algún tiene que empezar a producir. Se apagas, en algún tiene que xa de producir nesos momentos. O sistema con mercadoría complexa de manexar. Bueno, eso como funciona? Hai unhas curvas de demanda, hai uns históricos da red eléctrica, sabe o que imos consumir, hai unhas curvas, además se tivese os ordenadores se pode ver o momento, o que imos consumir mañá. Hai unha previsión de climatoloxía, se é festivo ou non é festivo, hai unhas fórmulas matemáticas, unha cantidad de datos que saca, e logo, efectivamente, cando se dá o consumo, vese que casa moito o consumo real ca previsión que fai a rede eléctrica, non? O que é unha curva que sempre, os sindicalistas sempre miramos cando hai folga xeral, porque sabemos se a folga xeral foi para diante ou non. Pero isto dá todo para barrer para casa para o sindicalismo. Como se fai? Hai no sistema eléctrico desde o ano 97, antes non era así, do 97, da primeira lei eléctrica do goberno Aznar, por aí outra 2013, que mantén o sistema, hai 24 subastas ao día, unha por cada banda horaria. De cada hora hai unha subasta, non sei que hora estamos, pois supoñamos que hai unha subasta que se fai, xa está feita de hoxe para mañá. Como sabes, se a enerxía que se precisa, logo hai axustes, porque sempre axustes, se a enerxía que se precisa, todas as centrais de produción do Estado empezan a dar prezo para entrar a producir. Entran de, primeiro, as máis baratas e siguen as máis caras, hasta que consiguen a casación entre a oferta e a demanda. Entran primeiro as renovables, cando teñen as condicións de vento, de auga, de luz para producir, entran as nucleares sempre a prezo cero, non dan precio, logo van entrando por precio, pois entran as hidráulicas, que sean, compiten tamén entre elas, eu digo generalizo, pero compiten central con central, tecnoloxía con tecnoloxía. Entran as hidráulicas, que dan un determinado precio, entran despois as de carbón, que son máis caras que as hidráulicas, e entrarían as de gas ciclo combinado, o gas natural, que chamamos nós ciclo combinado, que agora mesmo sería a tecnoloxía tradicional actualmente máis cara, non? Que dá precio. Que pasa? A última que entra, cando xa están decididas as que van producir, que foron entrando por precio, a última que entra na banda horaria, a máis cara, dalle prezo a todas. Se a nuclear sempre vai a precio cero, vai entrar, porque a nuclear, por un sistema técnico, un problema técnico, non regula, non sube carga facilmente. Entón, a nuclear sempre vai a precio cero. Se entrou unha de gas, a de 8 a 9 da noite do que estamos agora, e deu precio 100, cobra 100. Se deu a precio 90, cobra 90. Se a precio 100, todas cobran igual ao que a máis cara desa banda horaria. Eso provoca que tiña apuntado aquí unha cuestión que na linguaxe do sistema chamamos, os que nos movemos neste sector enerxético, claro, a electricidade todo é igual, non podes saber a que estamos aquí utilizando ahora onde ven, se de unha hidráulica, non sabe onde ven. Pero os custos de produción non ten nada a ver.
son moi diferentes. Antigamente se cobraba según a tecnoloxía, ora cobran todos igual a precio da máis cara. Claro, aí entre unha e outra pode haber de custos de produción 600-800% de diferencia. Claro, se dá máis cara, hai unha que está gañando 800%. Eso no sistema, no linguaxe no sistema, a retribución, especialmente que teñen as nucleares, as hidráulicas, chámase no propio sistema beneficios chovidos do ceo. Beneficios chovidos do ceo. É a linguaxe propia do sistema. Por qué? Porque unha hidráulica, temos moitas aquí no país, hiperamortizadas, que a mellor o kilovatio podía estar, se falando en pesetas, daquela, a 1,50, se entra unha de gas e lle dá 10, está cobrando 10. Unha cousa que lle custa 1,50. Fais unha subasta, 24 subastas por día. E así todo o ano. Pero unha por, o sea, cada hora fais unha subasta sí. A nivel España. Sí, claro, o sistema é único para todo o Estado. Claro, logo hai subastas no propio día, porque ti te presa, tes unha previsión, pero hai máis problemas, non? Poden entrar centrais que non foron a subasta, porque a mellor toda a enerxía do norte do Estado entrou en subasta e non entrou enerxía do sur, e sin embargo as líneas de transporte son limitadas. Pois obrigan a abrir unha... Hai un xogo que as eléctricas poden xogar, a veces non van a subasta, porque aí a retribución é moito maior, xa se dispara, non? Pero para non liarvos, o concepto de como se casa a enerxía é ese. 24 horas, 24 subastas. Diferencia do Estado español a outros estados europeos. Eso que nos están metendo ahora que hai que poñer o forno ás 3 da mañá e a lavadora ás 4 da mañá, esas cuestións, porque vai máis barato. É o único Estado europeo que traslada directamente ao consumidor os precios da subasta. Isto non era así até o ano 2013. Antes era un tema trimestral, había subastas para fixar o precio do trimestre, no mercado mayorista, pero un día se disparou, en dezembro de 2013, se disparou totalmente, e o goberno sacou o sistema este, trasladamos o precio ao día a día. Entón, agora todos nos din, a xente que teña, non todo mundo sei aquí en Ourense, hai xa contadores inteligentes que chaman os... Sí, bueno, pois senón, porque hai moita xente que está facendo eso, non ten contador inteligente, o cal é unha tontería. Entón, mire usted agora o precio da electricidade, que tal? Entón, claro, na medida que todo mundo desplaza os seus consumos a madrugada, que é máis barata, as 4 da mañá, veremos que as curvas de precios que son así tendarán a igualarse, porque na medida que hai máis consumo entrarán centrais caras a producir, fundamentalmente ciclo combinado, e darán precio. Basicamente, así non sei responder a tua pregunta, os seus factotus políticos facendo normas ad hoc, aprobando impostos ao sol para desincentivar o autoconsumo, ese tipo de cuestións, este problema persistirá, sexa un modelo ou outro de subasta, un máis xusto ou un menos xusto. Entón, o que se trata é de descapitalizar, é dicir, de deixar de tratar a enerxía como unha mercadoría exclusivamente para beneficio dos poucos e que revirta a súa produción e a súa distribución no beneficio da ciudadanía. Como facer iso? Evidentemente non é doado, pero sí que se podría facer o primeiro habendo vontade política e despois, con que recursos, con que centrais? Por exemplo, sin ir máis longe, con aquelas que están xa aquelas concesións, por exemplo, hidroeléctricas que xa están a piques de caducar. As concesións hidroeléctricas teñen un prazo. Algunas naceron no franquismo e foron renovadas e acabarán no 2050, 2040, 2090, outras, pero hai outras que xa teñen rematado, están a piques de rematar, tanto eólicas como hidráulicas, que directamente teria que reverter a Xunta neste caso, ao Instituto Conselleiro de Industria, e por eso nos pedimos que se INEGA sexa realmente un instituto público de xestión enerxética, que realmente o é neste caso, pero só se dedica ao menudeo, a dar subvencións a particulares ou a veces para facer, poñer os paneles eólicos, eficiencia enerxética, es que está moi ben, pero podía ser algo máis, porque hai limbios para facer ese cesto, que pasa que non hai vontade política de facelo, entendedes? Hai casos, por exemplo, de hidroeléctricas que xa pasaron ao sector público, en Aragón, en concreto, un par de casos que eu coñeza, que están distribuindo, evidentemente, unha cuestión, o sistema non entrou en pánico, é dicir, o oligopolio non puxo a traballar aos seus matóns políticos, como no caso de Soria fixo cando o autoconsumo e a eficiencia das placas solares vai moito máis alá do que era hai 5 anos, a eficiencia é tremenda, as baterías para acumular enerxía, que antes era moi engorrosas e teñen moi baixa eficiencia, agora son super eficientes, e máis que o van a ser, cos novas baterías de materiais como grafeno e demais. É dicir, cando iso comezaron as cooperativas a coller velocidade, as cooperativas de consumidores, como Nosa Enerxía ou Son Enerxía, as eléctricas entraron en pánico. E que fixeron? Turraron de renda o seu político de turno. Que fixo a Soria? Imposto ao sol e tratar os produtores domésticos do mesmo xeito
que se trataría aos grandes productores, aos grandes oligopolios, con multas millonarias para desincentivar o autoconsumo. Ben, entón, na medida en que ese comportamento se xa desactivado, o que estamos falando de Aragón, pequenas hidroeléctricas que están colocando a enerxía a un prezo 10 veces inferior ao prezo de mercado. Iso xa é facer, en este caso, un servizo á sociedade. E reverter directamente os beneficios na poboación que até agora só sufriu as consecuencias de ter un parque eólico ao seu carón e estar ás escuras. E iso é literal. Iba a poñer o exemplo de hai uns cantos anos cando saiu aquel vídeo cooperativo de Hai que votalos, un deles aí a Miguel de Lira, nunha casa no monte, con unha vela, e detrás 4 muiños eólicos zoando. Vale, pero iso é real agora. Estiveron 5 días en luz, veciños e veciñas de aldeas, a 20 metros dun parque eólico que estaba enviando esa enerxía a que? A consumir aos grandes centros de consumo, en este caso a mesetarios. Entendedes? Entón, para acabar con esa agravio comparativo, para eso sería útil esa Axencia Enerxética Galega. E hai xeito de facelo. Se fixo en Aragón a pequena escala, e na medida en que esas centrais hidroeléctricas e eólicas fundamentalmente vayan chegando ao final da súa vida útil, caduquen esas concesións que obrigatoriamente por lei revirtan á pública, pois aí xa se podería comezar a facer ese labor social de xestionar a enerxía como ben público que é realmente, e sacalo do negocio espúreo e corrupto do oligopolio eléctrico no que estamos. Do día a día, pero tamén é algo que, bueno, que nos empraza, non? Polo menos a medio prazo. Eu quería preguntar sobre a nosa enerxía, non? Como unha forma de ir xa construindo no presente alternativas que nos podan ir bueno, pues levando, non? Cara a un camiño diferente do que estamos agora mesmo. E quería preguntar como vai o da enerxía limpia, non? Porque é certo que non nos podemos desconectar da rede eléctrica, digamos, do oligopolio, pero que papel xoga aí nosa enerxía para introducir, non? Esa enerxía alternativa. E ao mesmo tempo, que pasa co tema ambiental en esa enerxía limpa, non? Porque os eólicos son a nivel ambiental unha enerxía desexável en este país. Eu non sei se sobre iso tedes así feita algunha reflexión. Eu creo que, bueno, tamén hai moito que falar, non? Sobre, é certo que producimos moita enerxía, que exportamos moita enerxía, pero os custes ambientais que asumimos como sociedade son brutais e quizáis non necesitemos asumir tantos custes ambientais para a enerxía que precisamos. A ver, sobre o tema, eso ten unha resposta moi sincera. Segundo, a planificación enerxética que se faga. Todo facéndose con bo plantexamento e planificación podese facer ben. Por exemplo, países moi densamente poblados, non? Como Holanda ou Alemania, teñen unha, digamos, podo falar xa no seu micro. Creo que se escoita mellor, non? Estás por ali e moitas veces non te decatas de esa incidencia do efecto visual dos muiños eólicos ou saben un pouco planificar ben. Aquí en Galicia sempre facemos todo o exceso. Se abrimos a veda dos muiños eólicos, vamos a encher os montes de muiños eólicos, non? Non sabemos ter en conta, digamos, outras cuestións como as medioambientais. E, bueno, dende a cooperativa o que se intenta facer é un modelo enerxético pero que teña forza, digamos, o tema da enerxía renovable e sostible e das enerxías en sí sostibles, non? Entón, por exemplo, eu acordo unha vez cando fixemos unha presentación da ADEGA en Lugo, non? Coa Serra do Xistral, non? Que estaban falando, poñendo o exemplo da Serra do Xistral en Lugo, non? Como enerxía eólica, non? Dicíamos, en Lugo acolledes enerxía da Serra do Xistral. Depois dicíame, non diga da Serra do Xistral porque hai un impacto, non? Ali, co tema dos muiños eólicos, non? Pois, eso que non queremos facer, capitalismo verde, senón darlle saída ás necesidades enerxéticas da xente facendo unha boa planificación o uso racional, digamos, digamos, da potencia enerxética que temos dentro da renovable, pois podese conseguir. Bueno, tamén botando un poquinho o tema de nosa enerxía, e agora que vexo aquí tanta xente congregada, non? Eu non vexo agora a xente, vexo vatios por persona, non? Teño
xa un TIC, que deso xa unha xente, un potencial consumidor, non? Porque ao final somos todos enerxía, non? Esa é a gran realidade. Entón, estamos falando dun plano normativo de un mundo, un novo modelo enerxético que comentaba Fis moi ben, non? O tema de facer a enerxía que sexa pública, pero mentre non academos esa situación, que en Galicia debía ser que non este gobernando o goberno que está agora mesmo, que houvese outra maioría, pois mentre non chegue esa condición, o que temos que facer é ir rachando nós, facendo a democracia cotiá, día a día, non ser cómplice do sistema, porque aquí vamos a sair todos cheos de razón, pero chegar nas nosas casas vamos a prender a luz e seguir dándolle, digamos, o monopolio, o oligopolio de Fenosa, pois eles tanto lle vai a dar que protestemos, que saíamos á rúa a dicir o que queiramos, porque cando chegamos ás nosas casas estamos consumindo luz con eles, e moitas veces esa luz procede precisamente de fontes non renovables. Entón eu penso que a potencialidade que ten a cooperativa aquí é un mecanismo de empoderamento social, pero é unha ferramenta de cambio práctico. É dicir, sempre dicimos na cooperativa, das palabras aos feitos. A cooperativa, o tema teórico non se mete tanto, é dicir, falamos en base a feitos e a ver o que podemos facer dada esta situación. Entón, cantos máis sexamos, máis sincero sería facelo, non? A día de hoxe somos 260 socios e socias, hai 3 concellos metidos dentro da cooperativa, na provincia da Coruña, San Sadurniño, Concello de Ames e Rianxo. A ver se conseguimos que apoien tamén algún concello ourensán. Estivemos intentando, pois fai un ano así, sobre todo contactamos con os máis proclives, por exemplo, da Allariz, que é un concello que sempre foi para este tipo de cuestión moi, bueno, sempre apoiou bastante. Bueno, tampouco se pronunciou de Allariz, a ver se ten agora unha oportunidade de remendarse, non? Pero, bueno, concellos, colectivos, Adega é socia de Nosa Enerxía. Entón, facendo ese cambio, imaginadevos o só que van a ter as eléctricas da mañá á noite, deixan de ter, imaginadevos aquí en Galicia 2.700.000 habitantes, pois de 1.200.000 ou 300.000 consumidores. Ese é un caos que non queren chegar, o sea, fan todos estes sistemas normativos para ternos atados, pois hai que desengancharse desas redes onde nos teñen atados para cambiar, non? Eso todo é posible, digamos, no contexto actual, a día de hoxe, pois rachando co modelo, pois como consumidores, a democracia do consumidor, non? Eso que oferta a cooperativa Nosa Enerxía, entre máis opcións e aportacións que quieran facer as persoas socias, non? É dicir, a soberanía e a democracia enerxética, nada máis e nada menos, ser copropietario, ser como o propietario de Gas Natural Fenosa, ou de Iberdrola, ou de Endesa, pero a nivel cidadá. Bueno, tamén comentaros que unha das cuestións moi importantes que ten a cooperativa é que sírvenos un pouco para ver o termómetro como está a sociedade de Galicia. É dicir, cooperativas enerxéticas hai no resto do Estado ou tamén a nivel europeo. E vese o compromiso que ten unha sociedade, non? É dicir, Goiener ou Son Energía, que están a nivel estatal, bueno, Son Energía, no caso de Son Energía, vai a nivel de todo o Estado, pero bueno, Cataluña tería 15.000, Goiener tería no País Vasco 5.000 persoas socias, e aquí estamos falando 260 socios. Estamos falando que agora mesmo estamos plantexando o proxecto nesa masa crítica que está máis vencellada, digamos, por compromiso con estas cousas, tipo grupos ecologistas, partidos políticos máis proclives a este xente que está enfadada coas enerxéticas, non? Como dicía outro día na charla da Galleira hai un compañeiro, os amigos, non? Como se chama literalmente, non? Estamos, pois, precisamente eses amigos son os que debían dar un paso adiante e facer como unha onda grande para axudar a favorecer o cambio canto antes. É dicir, todo o que se está dicindo aquí é perfecto, pero a día de hoxe, mentre non haya un cambio de maioría política ou cambien as circunstancias, o instrumento que podemos ir facendo
de cara a mudar este modelo enerxético.